Lusco Fusco, un espazo para sentir. SCOP Galega é unha cooperativa de traballo asociado formada por 2 técnicas superiores en educación infantil e unha diplomada en educación social, que nace pola ilusión e empeño das súas socias en realizar o seu proxecto profesional consonte a súa forma de entender a atención á infancia. Este proxecto sociocultural educativo, que pretende o desenvolvemento das persoas a través do xogo no tempo libre, baséase nunha completa programación que ten como meta a calidade do servizo prestado. Así se reflicte nos seus obxectivos, que comprenden facilitar a conciliación familiar e laboral e favorecer o desenvolvemento dos nenos en todos os aspectos. O proxecto xa foi merecedor do primeiro premio do certame Cooperativismo no Ensino do ano 2012, dirixido á formación profesional, o que motivou ás daquela estudantes a dar o paso de autoempregarse. Lusco Fusco é un espazo infantil que se sitúa nunha contorna natural moi próxima aos concellos de Santiago, Teo e Ames. Trátase dunha antiga escola unitaria, restaurada totalmente, e que conta con ampla zona axardinada, campo de fútbol, cancha de baloncesto e tenis, un parque fabricado con materiais reciclados e unha horta totalmente ecolóxica. Compre destacar que as instalacións foron cedidas por un período de 10 anos pola Asociación Herdeiros da Unión 1910, formada por 80 socios e socias. Esta implicación no proxecto por parte da veciñanza facilita a realización dun amplo abano de actividades cooperativas en beneficio da comunidade.